Os viticultores do Ribeiro aventuran unha boa colleita no próximo mes de setembro en caso de que as condicións climáticas acompañen. As treboadas dos últimos días apenas causaron danos nas cepas de Treixadura, Godello e Torrontés. O sol loce no Ribeiro despois de varios días de chubascos e treboadas. Malia que en moitos puntos desta denominación de orixe ourensá a auga caeu con intensidade, as cepas presentan un excelente aspecto. Os acios aparecen pendurados das cepas e tempo xa que logo para dar outra man de sulfato. Pois van bastante ben, este ano parece que vai algo adiantado, eso agora todo depende de como siga vindo o tempo. Parecía que había máis, pero non quedáronse bastante, parecía o primeiro que nacera moito, pero bueno, é unha cosecha corrientiña. Por lo menos nas miñas viñas, vamos. As condicións climáticas serán determinantes para que o Ribeiro teña un bo ano de colleita. As últimas treboadas apenas ocasionaron danos. Nada que ver coa situación que se viviu nesta mesma zona na campaña do ano pasado. Pois o ano pasado mesmo houve unha que marchou ainda bastante na zona, por zonas, claro, onde cai. Zona de Castrelo en Prado, San Esteban, as parroquias esas, Vide, pois atacou moito o ano pasado. Este ano, por hora, aquí non fixo nada na zona esta nosa. Os concellos de Toén e Castrelo do Miño, dous dos máis importantes na produción de viño do Ribeiro, contan con centenares de hectáreas de viñedo de distintas variedades de uva que, polo de agora, presentan un aspecto inmellorable. Por ahora están ben, sí. Ao principio unha pequena atacada de mildio, pero ao principio. Pero, bueno, non houve caso, cortouse e está, por ahora vai ben. Treixadura, Godello, Tarrantés, Jerez, en blancos, algo de Loureira, pois. E despois en tintos, bueno, tintos esta zona nosa é de pouco tinto, non hai moito, pero tamén hai algo. Desde a floración ata a colleita a finais de setembro, os viticultores aplican entre 9 e 12 mans de distintos produtos para tratar de conseguir a mellor calidade de uva. Cos acios totalmente formados nas cepas ultiman os coidados para evitar que calquer contratempo nos meses de máis calor poida dar unha nova colleita de viño do Ribeiro.